Falta indumentaria, pero aínda que pouco, todos coñecemos algún destes pasos. É tango, o baile arxentino por antonomasia, e 35 privilexiados terán a oportunidade de aprendelo no Obradoiro bailando coa terra, sementando pasos, colleitando tango, no marco do programa Hortos Saudables da Deputación de Lugo. Nos pareceu que era para estes meses de inverno onde os hortos están un pouco decaídos porque a climatología non permite, ahora está na terra, nos pareceu que era un bon medio e unha boa actividade para, esperando a que chegue a primavera, poder pasar este tempo e dar esa oportunidade así a todos os adjudicatarios dos hortos para que poidan disfrutar un día á semana dunha actividade, neste caso musical. É que a idea partiu dunha historia real, a de Leocadia e Xavier, que ao regresar a Galicia logo de moitos anos na Arxentina aproveitaban a horta para bailar tango. Agora o escenario será o mercado municipal, a partir do próximo venres á tardiña. Calquera actividade que teña de carácter privado ou de carácter, en este caso, da Diputación de Lugo, estaremos cos brazos abertos para poder recibilas, como non, eu creo que podisteis disfrutar deste espacio no día de hoxe, que hai moita xente que todavía non o coñece, e que, como non, calquera oportunidade para nós é boa para mostralo e para que a xente disfrute del. A institución provincial ten a día de hoxe 83 hortos postos a disposición da cidadanía de xeito totalmente gratuito, para fomentar o lecer medioambiental, a agricultura ecolóxica e os hábitos de vida saudables.